Una pregunta que pocas veces nos hacemos, que es: ¿y yo qué puedo hacer por la igualdad? Hay un proyecto que se ha puesto en marcha desde el Concello de Soutomayor que se llama E ti que fas pola igualdade, que está orientado al alumnado de Soutomayor, en el que nos invita a reflexionar acerca de qué estoy haciendo yo, chico, chica, por la igualdad en mi día a día, en mi entorno. Vale? A veces tenemos la sensación de que la igualdad es algo que otros tienen que hacer, que otras tienen que hacer por nosotros y por nosotras, pero la igualdad en realidad es algo que construimos entre todos de una forma diaria. El 25 de noviembre se eligió porque en los años 60 en República Dominicana había un dictador que se llamaba Trujillo, y en este tiempo también habitaban allí tres mujeres feministas y activistas que reivindicaban los derechos de la mujer. A Trujillo no le pareció bien aquello y tal día como el 25 de noviembre envió a personas a su casa que las secuestraron, las torturaron, las violaron y tal día como el 25 de noviembre aparecieron asesinadas al fondo de un acantilado. Las hermanas Mirabal murieron por ser mujeres. Por eso, y por defender los derechos de las mujeres. Por eso se escogió el 25 de noviembre en conmemoración a no solamente las hermanas Mirabal, sino todas aquellas mujeres que sufren violencia por el hecho de ser mujeres a lo largo y ancho del mundo y de la historia. E un día fun a xogar a un campo de fútbol e no partido de antes había un señor nas gradas discutindo coa entrenadora porque non había sacado a xogar ao seu fillo, que era un neno pequeno. A min paréceme que si chega a ser un home en vez de unha entrenadora, que non habría pasado así. Non sei por qué os homes sempre son os que fan este tipo de cousas. E a min paréceme mal. No, unha muller non pode debatirlles ou discutir con eles polo feito de que é menor a eles, que non ten tanta importancia. Xa, Pero si lle deron o cargo por algo será, algunha idea tendrá, entonces. Home, é que eu penso que aquel home debe pensar que el ten moita máis razón que aquela muller polo simple feito de el ser un home e ela unha muller. Aparte eu penso que todas as mulleres e os homes teñen os mesmos dereitos. Sí. Sí. Claro, non teñen por que estar, pelexando e aparte o home, ese home vai ter máis saber que esa muller sobre como ser entrenador. No. Ou entrenadora. No, No, porque a que lle deron o cargo é a ela, algunha idea tendrá, no? Home. Eu sempre foi que eran entrenadores, eran xogadores, pero non está ben porque están cambiando as cousas e non podemos quedar xa coa mente atrasada, hai que aprender que somos unha muller, un home, e sodes unhas persoas humanas, xa está, non hai maior diferencia. Se alguén quere xogar comigo, eu lle vou deixar, sea neno ou nena. Ayudar a las niñas cuando quieran hacer deporte. Ayudar ás mulleres que senten que non poden xogar algunha actividade porque son mulleres. Ayudar a las tareas de casa. O que me sorprende negativamente é como siguen estando enquistados os estereotipos sexistas, que se sigan manteñendo os discursos de a muller no ámbito doméstico, a muller a nivel sexual, no ámbito do cuidado, non? De non ser moi vista, de coidar a súa honra, non? Que soa tan antigo e tan castrador, por outro lado. O establecidos que están os estereotipos que non durmen, que siguen aí, non? Eso por un lado, quizáis en negativo. E en positivo, porque tamén existe moita reflexión de basta xa, moita reflexión por parte de elas e por parte de eles, de que hai cousas que xa non queremos na nosa vida, hai cousas que vemos na vida dos adultos que non queremos para o noso futuro, eu penso que aí está o enganche, non? Reflexiones que ás veces van a uns niveis de conversación moi bons.